Boa tarde a todas e a todos. Hoxe vamos a falar máis, unha vez máis, de propaganda e publicidade. Hai unha lei, esta é unha lei que é propaganda e publicidade. Non hai nada máis, non hai nada máis orzamentariamente, inda que os orzamentos se basaron nela, inda sin estar aprobada, igual que se constituyense aos organismos sin estar nin siquiera aprobada, porque o Partido Popular lle importa moi pouco a democracia, lle importa moi pouco cuidar as formas e simplemente pretende sacar adiante os seus intereses por encima de todo. Di en esta lei de emprendemento se preocupa moito, en teoría, da falla de oportunidades de éxito no autoemprego, como se eso fora algo que é por que os galegos temos pouca iniciativa. Se hai falta de éxito no autoemprego, se hai falta de iniciativa, é por unhas políticas económicas do Partido Popular que, desde logo, desintensiva calquer tipo de implicación, posto que son políticas que crean desemprego, crean pobreza, crean desigualdade e non incentivan que ninguén invista neste país, que ninguna persona que quera iniciar unha actividade económica escolla Galiza, porque as políticas galegas de axuda ao autoemprego, de axuda á cooperación, de axuda á creación de empresas é nula desde todos os puntos de vista. Por outra parte, o emprego en Galiza está caendo. Está caendo fundamentalmente entre os maiores, entre os menores de 25 anos e entre as mulleres. E, sin embargo, esta lei de emprendemento non dá nin solución, non contempla nin medidas concretas para revitalizar o emprego femenino, nin para revitalizar o emprego dos menores de 25 anos. Lonxe delo, o que fai é afondar máis as medidas desregularizadoras que rebaixan os controis ambientais e favorecen os intereses das grandes corporacións. Ademais, non está dotada orzamentariamente como para que poda ser levada adiante durante o ano 2014 con un mínimo éxito. E o único que busca esta lei en sí é justificar a achega de cartos a empresas amigas que, por motivos non sempre moi honestos, como di a lei, poden ter problemas económicos nun momento dado. Entón, non estamos a defender que non se destruga emprego, simplemente a defender intereses dun determinado capital que, cando lle vai mal, pecha e despide os seus traballadores, se lles vai apoiar para que podan seguir con outra empresa. Esa é a política emprendedora do Partido Popular. O proxecto de lei resulta deliberadamente vago, porque non define os sectores estratégicos galegos, non define cales son as prioridades, non hai ninguna referencia á creación de emprego de calidade, non hai unha sola medida dedicada a incentivar realmente as fórmulas de emprego por economía social. Polo tanto, o único que hai é o apoio a empresas xa consolidadas cando teñan algún tipo de problema, e o único que busca. Depois se busca tamén, está moi preocupada por atraer talento estranxeiro, non? O sea, nos estamos mandando os nosos universitarios, os nosos investigadores, a nosa mocidade máis preparada á emigración, pero a Xunta de Galicia se preocupa moitísimo de atraer talento estranxeiro. A min que mo expliquen, porque realmente hai unha cousa clarísima, o acaba de decir a compañera do BNG, Carmen Adán, que non hubo resposta en comisión. Non sabemos por que se rexeitan, cando realmente hai moitísimas das iniciativas que encaixarían perfectamente nesta lei. Despois se preocupa moito tamén de difundir a cultura emprendedora en todos os niveis educativos. A cultura emprendedora, pero a cultura emprendedora entendida como entende o Partido Popular. Quere dicir, fomentar a cultura da competencia, fomentar a cultura de que o triunfo social é igual ao triunfo económico e, en definitiva, fomentar o pensamento ultra neoliberal. En contra de fomentar un pensamento a favor da economía social e da justiza social. Polo tanto,
Nos non vamos a apoyar esta lei, presentamos enmendas, hai algún título que pedimos que se retire completamente, posto que en algúns casos se están invadindo competencias das administracións locais sin evidentemente contar con elas. E para ir así un pouco centrando por que decimos todo isto, vamos a poñer exemplos de enmendas concretas rexeitadas polo Partido Popular e que non foron explicadas por que se rexeitaron. Por exemplo, está claro que o Partido Popular non ten ninguna intención de falar cos axentes sociais, nin cos axentes sindicais, nin con as organizacións sociais que teñan interés lexítimo en determinados temas. E así nos rexeita unha das emendas que presentamos, que cando fala de quen non é emprendedor, quen non se considera emprendedor? Non se considera emprendedor aqueles que teñan delitos fiscais, delitos contra a facenda pública, contra a seguridade social, e nos decimos, é contra os dereitos dos traballadores e das traballadoras. Non. Se pode vulnerar un empresario que vulnere os dereitos dos traballadores e das traballadoras, a Xunta de Galicia, o Partido Popular, lle parece moi ben. Esos son emprendedores. Porque total, os traballadores están, xa se sabe para que, para ser explotados, que o que realmente apoia o Partido Popular. Pero ademais tampouco ten moito interés en apostar pola investigación, nin o desenvolvemento, nin o desenrolo, nin a innovación, posto que tamén rexeita unha iniciativa que di fomento da iniciativa empresarial e da mellora competitiva baseada na excelencia e no investimento en I+D+I. Por que se niegan a fomentar a iniciativa empresarial de excedencia baseada en investigación, desenrolo en innovación? Pois non sei, igual eu espero que en algún momento o expliquen. Como tamén se niegan a aceptar outra emenda da Alternativa Galega, número 11, donde se fala de elaborar un índice estatístico de carga e simplificación administrativa para autónomos e empresas que permita avaliar no tempo a eficacia das medidas adoptadas na simplificación dos trámites administrativos e a súa comparación con outros territorios. Por que non se quere comprobar se as medidas postas en marcha están dando realmente resultado ou hai que modificálas? Pensan seguir para adiante, así despois van como van. Todas estas iniciativas do Partido Popular, está claro que o único que buscan é, igual que fai o IGAPE, dar axudas, pero despois non fiscalizamos. Cada un que faga o que sea, despois desaparecen os cartos e non sabemos por que empresas que cobraron millóns da Xunta de Galicia de axudas con diñeiro público acaban por pechar ou por destruir emprego a través de eres. Se niega, ademais, en outra das enmendas, a emenda número 12, donde nos pedimos, cando fala de que se tratará de falar, se convidará a falar as organizacións, presentamos a emenda número 12 que di garantindo sempre a participación das centrais sindicais máis representativas no ámbito galego. Para cada proxecto concreto, a Administración Pública garantirá a participación dos axentes e movimentos sociais e das plataformas cidadás con interese lexítimo. Non decimos calquera que se apunte, con interese lexítimo. O cal entendemos que se hai algunha medida, por exemplo, en ámbito sanitario, só Sanidade Pública sería unha desas organizacións sociais que deberían participar. Pero vostedes se niegan a falar coa sociedade. Vostedes con poñer policía na porta do Parlamento, que aquí non entre ninguén, castigarnos como se estuveramos no cole, e agora estáis castigados por un pleno e despois por toda unha sesión e despois vos castigamos xa por toda a legislatura. Aquí son os castigos del Partido Popular, que lle encanta xogar a estar nunha escola de nenos pequenos en vez de actuar democráticamente e actuar da maneira que debe actuar. Pero bueno, estamos acostumbrados a que solo sepa actuar baixo a represión, que é o único que se lle dá ben. Falamos tamén da anulación total e absoluta de toda aposta polas fórmulas de economía social. E así se rexeita tamén a emenda número 17, que di no artigo 12.5 daráselle preferencia, di o texto, na análise para investimentos, proxectos de emprendemento propostos por investidores particulares que propoñan investir nunha parte do capital, e nos engadimos, ou aqueles que teñan base cooperativo de economía social.
E o Partido Popular se niega a dar preferencia ás fórmulas de economía social, prefire dar preferencia ás fórmulas de economía de explotación laboral dos traballadores e das traballadoras, que son, ao fin e ao cabo, os seus amigos. Pero, ademais, se niega... Por favor, señorías, hai moito murmullo na sala, por favor. Négase tamén a aceptar a emenda número 19 da alternativa que vai sobre o artigo 14 do capítulo 5 que di promoverase o emprendemento colectivo e o emprendemento femenino. Porque claro, as mulleres, bueno, pero iso igual que nos orzamentos, ¿no? Moi transversales para non haber ninguna medida que favoreza a creación de emprego femenino e a creación de emprego para a mocidade. Entón, fala de promover ese emprendemento colectivo e o emprendemento femenino. Nos decimos, será obxectivo prioritario promover o emprendemento colectivo e femenino, e o rexeitan. Está claro que nin o emprendemento colectivo nin o emprego das mulleres é un obxectivo da Xunta de Galiza. Se non, tendrían aceptada esta emenda, ou se non, expliquen como van a... Porque isto vai ser como da mañán. Ni ampliamos o corredor do Morrazo, nin o deixamos como está. Vostedes saberán que pensan facer co corredor do Morrazo. Pero son vostedes así. Despois, presentamos outra emenda pedindo que se fiscalicen as axudas e que, ademais, especialmente se defenda os produtos galegos, tanto a súa producción como a súa comercialización. E o Partido Popular tamén vota en contra na emenda 21. Nin vai apoiar o Partido Popular fiscalizar as axudas concedidas, nin vai apoiar tampouco prestar un apoio decidido aos produtos galegos. Tampouco, evidentemente, vai apostar polas enerxías renovables. Así tamén, nos recía tamén da número 23, que di que se lle prestará apoio aos proxectos destinados ao incremento da autonomía enerxética. No, por favor, a ver si Fenosa lo va a pasar mal. Autonomía enerxética ninguna. O desenvolvemento das renovables e proxectos de producción e comercialización local de produtos agrarios baseados nos principios de soberanía alimentaria, tamén rexeitado polo Partido Popular. Podemos comprar as mazás de Australia, as laranxas de California. Eso que lles vai a vostedes non están. Non, es que polo menos expliquen por que rexeitan determinadas emendas que solo apostan polos produtos galegos e por defender os produtos galegos, as enerxías renovables e a cercanía da producción enerxética aos consumidores. Nos rexeitan outra emenda tamén que di que as empresas deben contar como mínimo para recibir axudas con unha persona con contrato indefinido a xornada completa. Unha persona. Nos decimos o 10% do cadro de persoal. O 10, fíxese, o 10, nada. Porque non é o mismo unha empresa que teña 3 traballadores ou unha empresa que teña 50. Vostedes piden un. E rexeitan marcar o 10%. Xa nos explicarán por qué, porque tampouco entendemos ese rexeitamento. E xa, para rematar, no minuto e medio que me queda, rexeitan a emenda 44 e a emenda 45 da Alternativa Galega. A emenda 44 di: os poderes públicos fomentarán as iniciativas empresariais con sede no territorio galego que xeren emprego de calidade e salarios dignos. E o Partido Popular a rexeita. Que queren? Empresas galegas que xeren emprego de pouca calidade e con salarios que non sean dignos. Porque se rexeitan isto, xa me dirán polo que están apostando vostedes. E a outra que rexeitan é: os poderes públicos fomentarán as iniciativas empresariais con sede no territorio galego que xeren emprego femenino de calidade, co obxecto de acadar a paridade de sexos nos seus cadros de persoal en todos os estamentos e categorías profesionais. E o Partido Popular tamén o rexeita. Non sei se porque pensan realmente, eu estou convencida de que o Partido Popular entende que as mulleres somos seres débiles, que debemos funcionar como incubadoras
para ter moitos fillos e que a red madre teña un papel importante, para que despois non teñamos escolas onde mandalos, para que despois non lle podamos pagar o médico, pero que teñamos moitos fillos, porque eso é o único que realmente lle importa ao Partido Popular. Por lo tanto, eu lles pregaría, por favor, que expliquen por que non apoyan nin as fórmulas de economía social, por que non apoyan a igualdade de xéneros, por que non apoyan a creación de traballo para a mocidade, por que non apoyan a investigación dos mozos e das mozas galegos formados e pretenden traer talento de fora, por que non apoyan as fórmulas de economía social nin as enerxías renovables. Explíquenos que queren, aparte de seguir apoyando a esos empresarios que tanto lle deben vostedes, que tantos cartiños lle deron durante todos estes anos. Nada máis. Gracias.